As aventuras de Minchi. Supoño que non me van deixar fora da tenda, non? Hola, Minchi. Ai! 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 Que susto! Dani e a familia foron por aí. Espero que cando se vayan dormir dentro da tenda non me deixen fora. Ui. Por certo, que estarán facendo? Seguro que están gozando da natureza e seguramente á noite han ver as estrelas. Que sorte! As acampadas no monte son ideais para ver o ceo. E onde están as estrelas? Vense no ceo á noite. No ceo. Pero eu no ceo só vexo puntiños de luz. Non vexo estrelas. As estrelas non son... Así. Mais ou menos, si. Vense como un puntiño con fulgor. O mundo das estrelas é fascinante. Chámase astronomía. Aites, menos mal que sempre teño o ordenador no terrario. Quero saber máis cousas sobre as estrelas. Investiguemos. Vale. Ai. As estrelas. As estrelas están no espazo e nacen a partir de grandes nubes de gas e pó. Despois de moitísimos anos, estas nubes convértense en grandes bolas que xiran e tan quentes están que brillan. E así pódense ver desde planetas como o noso, o planeta Terra. A idade da maioría das estrelas oscila entre 1000 e 10.000 millóns de anos, aínda que algunhas estrelas poden ser mesmo máis vellas. As estrelas brillan durante millóns de anos, ata que se apagan e morren. O Sol tamén é unha estrela. É a máis grande e a máis próxima ao noso planeta. Un grupo de estrelas forma unha constelación. Desde a antigüedade, o home, ao mirar as estrelas á noite, imaxinou que unindo as con liñas imaginarias se podían formar certas figuras. Son as constelacións. E algunhas teñen nomes de animais, como a Osa Maior ou a Osa Menor. Cantas estrelas! Oes, e non caerán do ceo, non? Non, como moito algún meteoro, pero é complicado. E os humanos seguro que poderíamos facer algo para que non provocasen mal a ninguén. Minchi, que faz? Non, agora non, Minchi. Minchi salvaría a Terra e loitaría contra os meteoros. Que guapa da astronauta. Sí. Oes, é moi divertido ver as estrelas á noite. Xogamos. Vale. Moi ben. Mira este ceo no ordenador. Mira agora esta constelación que está marcada. Cal é? A, Osa Maior, B, Osa Menor. Cal das dúas dis que é? Non sei, Osa Menor. Oh, pois non. É a Osa Maior. Ai. Por certo, queres saber como atopar a Osa Menor no ceo? Ai, pois, como é unha osa cachorriña, habémola a topar xunto a súa nai. A Osa Menor non é un animal, é unha constelación ou grupo de estrelas. E sempre a podes atopar porque ten unha estrela que brilla moito, moito. É a estrela polar. Mira, esta estrela indica sempre onde está o norte. Minchi, que estás buscando tan interesado? Sabes onde me gustaría estar a min? Onde? Mira onde fun subir.